Seguro que todos vos tendes un galo deste estilo, o galo de Barcelos, galo que casi eu casi non, é un símbolo nacional de Portugal. Os hai de 50.000 maneiras diferentes, de cores, con corazóns, con unhas ornamentacións moi singulares. Este galo, o que a imensa ou unha gran parte das xentes non saben é que este galo é un símbolo do Camiño de Santiago. E agora vos conto un pouco da historia de por que se populariza tanto este galo como consecuencia, ademais, de un galego que foi sentenciado a morte, según di a lenda, fai moitísimos anos. A lenda dice que un galego que peregrinaba polo Camiño de Santiago cara a Barcelos, este home pide de aloxamento nunha pousada e que ocorre? Que unha das mesoneras da pousada pois quería meterse co el na cama. E este home quería chegar a Santiago sin pecar. Sí. Este home dicen que rechaza a relación con esta mesonera e ela toda molesta. Cando a mañán este home vai coller a mochila para seguir o camiño, lle mete unha copa de plata na mochila. Lóxicamente denuncia a este home e é condenado a morte. A morte daquele momento era colgate. Entonces o levan a presencia do gobernador, se el quería hacer algún alegato, manifestar algo na súa defensa, e este home, o gobernador naquele momento estaba comendo cun galo, estaba comendo un galo asado, dicen. Este home lle dice: eu son inocente, vostede está engañado, vostede vai a cometer un erro, eu non roubei nada. E ademais parece que o gobernador lle dice: é porque eu teño que estar seguro de que eu me estou equivocando, porque cando este me colgue, ese galo que está comendo se vai levantar e cantar. Lóxicamente o home o leva, o van a forcar, pero nesto, co gobernador que seguía comendo, ve que o galo se recompón e canta. Lóxicamente se dá conta do seu erro, van donde este home iba a ser aforcado e dicen que o nudo non correu e que este home non morra afogado. Tamén dicen outros que é o mismo apóstolo Santiago que agarra neste home para que nunca a corda quede tirante. Esa é a lenda e este galo recorda ese acontecimento. Ollo, que esta mesma leyenda, casi similar, idéntica, se repite noutro lado do camiño, en Santo Domingo da Calzada, pero con algunha variante, pero cando estemos en Santo Domingo da Calzada xa contaremos. Eu, mentres tanto, sigo recorrendo lugares do camiño portugués a Santiago. Hoxe, lóxicamente, en Barcelos. De Barcelos vou tirar ata Ponte de Lima e se encontra algún sitio, alguna cousa que contarvos, comparto con vos. Feliz ano 22, vale? Esperemos que toda esta bichería que nos acompañe marche e a cousa se recompoña un pouco.
Hasta logo, raza, veña, vamos alá.